O Club de Remo Puebla continúa coa súa volta á normalidade. Van xa 3 meses dende o incendio na sede do clube que cambiou a actividade da organización e que pouco a pouco intenta seguir avanzando. A Pobra vía hai máis de 3 meses como a sede do Club de Remo Puebla era devorada polo lume, un incendio que sacudiu a entidade, que sufriu un duro golpe no día a día e na súa actividade. Con todo, ninguén baixou os brazos e continúan agora levando a cabo diferentes eventos para intentar volver á normalidade o antes posible. E, bueno, normalidade é unha palabra moi relativa, porque o volumen de traballo sigue ser grandísimo, no senso de que seguimos intentando, recibindo material, poñendo ao día, devolvendo material que nos prestaron, pois eso, o traballo oscuro, non visible, que se fai en cuanto a administracións e demais sigue sendo tamén altísimo. Entonces, temos unha carga de traballo directiva moi grande, porque a maioria dos directivos somos adestradores, os que non son adestradores pois dedican moito tempo libre pois a ese traballo oscuro. Entonces, a normalidade, eu supoño que a normalidade podemos falar de aquí nun ano, prácticamente, ou máis. Pero a verdade é que sí. A Pobra segue remando e a frase empregada polo clube para non esquecer que non poden deixar de traballar en ningún momento. Gracias a institucións todo se fai moito máis levadeiro. Si todos remamos no mesmo senso, que o digo sempre. Temos detrás sempre ao Concello de Deportes, a Alcaldía, aos técnicos, calquera cousa que se nos ocurre, que pedimos, intentamos darlle forma e darlle un sentido e acabar facendo. Este ano vai ser un ano tamén que non vamos levantar o pé en canto a organización de regatas, seguimos facendo moitas regatas. O clube estaba ante un escenario tráxico despois do incendio. Sobre a mesa había dúas posibilidades: cesar a actividade para coller forza de cara ao ano que ven ou non desistir e continuar cos eventos habituais. Este ano poderíamos dicir, no, vamos a levantar o pé, vamos a dedicarnos a outras cousas, pero é un pouco obriga seguir tendo ese nivel de organización, porque non é por nada, ou igual estou pecando de falsa modestia, pero penso que somos a día de hoxe o mellor campo de Galicia para facer regatas de bateis.